O Concello de Boiro instalou para este Nadal unha carpa na praza do Concello. A Carpa dos Soños, que durante estas datas acollerá actividades para os máis cativos, coa ludoteca e numerosos espectáculos e actuacións. A Carpa dos Soños abre o sábado en Boiro a partir das 6 cunha actuación do combo de guitarra da Escola de Música de Boiro. O luns 23 comeza a ludoteca de Nadal que promove o Concello xunto coa Asociación Boirense de Empresarios. Para participar na ludoteca hai que presentar un ou varios tickets de compra por un importe superior a 20 euros de calqueira establecemento da localidade. A ludoteca estará aberta dende o 23, 24, 26, 27, 28 e 30 de decembro e os días 2, 3 e 4 de xaneiro de 5 a 7. A Carpa dos Soños vai acoller durante o Nadal unha serie de actuacións e espectáculos gratuitos para todos os públicos. O luns 23 ás 7:15, cociñando música de Capitán Garfo. O xoves 26 á mesma hora o apalpador itinerante e contacontos. O venres 27 a partir das 6 fantasía, animación na rúa e o sábado 28 ás 7:15 riscando o ceo de Circo Chosco. En xaneiro chegará a Super Hey de Pati Difusa, que será o xoves día 2 ás 7:15. E Radio Bule Bule de Paco Nogueiras o venres día 3 de xaneiro á mesma hora. Ceo Orquestra chegará o sábado día 4 ás 7:15.